Ola a todos e a todas. Hoxe imos falar de historia da lingua, do galego na Idade Media. Xa algunha cousiña temos visto relacionado con isto, partindo de outros temas nas nosas aulas de repaso. O galego xurde a partir do latín, mas terán influencia nel tamén as linguas de sustrato. Que son as linguas de sustrato? Pois son as linguas prelatinas, as que xa se falaban no territorio galego antes da chegada dos romanos. Haberá historiadores que cuestionen a influencia dos celtas. Quen eran os celtas? Os povos que vivían no territorio galego antes da chegada dos romanos. E hai outros, como Pondal ou Murguía, o noso primeiro historiador, o autor do himno galego, que tenderán a darlle especial importancia á cultura celta na conformación da actual cultura galega. Das linguas prelatinas, das linguas celtas, conservamos moitas palabras, algunhas relacionadas co vocabulario común, relacionadas coa natureza, con obxectos de uso diario, pero sobre todo conservamos os topónimos, os nomes dos lugares, e os antropónimos, nomes e apelidos de persoas. Tamén hai algunhas influencias na maneira en que falamos, en como se foi deformando o latín. Por exemplo, a caída do N entre vocais, que lunan, do latín pase a lúa, en galego-portugués SN, só cae no galego-portugués, non cae noutras linguas romances. Entón, algunhas palabras de sustrato celta, pois eran, por exemplo, berce, o lugar onde deitamos os bebés, villa, ese lugar por onde sae a auga, burato, croio, lama, nomes de animais como rodaballo. Vedes que son palabras de uso moi común. E despois, determinados topónimos, como Laxe, Miño, Senra, Tomiño, que o tedes aí ao pé da guarda. Entón, o galego aparece a partir do latín e terán influencia nel as linguas de sustrato. Pero, para que tivesen influencia as linguas de sustrato no latín, o latín tuvo que chegar de alguna maneira á nosa comunidade, á Galiza actual. Entón, os romanos conquistaron no século I antes da nosa era o territorio que agora coñecemos como Galiza e o que eles chamaron Galaequia, un territorio no noroeste da Península Ibérica que incluía tamén parte de León, parte de Asturias e parte do norte de Portugal. E a priori, temos a idea de que este territorio debería ser unha unidade cultural e lingüística xa naquel momento. Por qué? Porque os romanos non se dedicaban a crear novas fronteiras inventadas, senón que se baseaban nas diferenzas étnicas preexistentes, nas diferentes culturas que había nos territorios que chegaban para crear as provincias romanas, é dicir, eles non creaban fronteiras artificiais. Entón, por iso entendemos que no que foi a provincia da Galaequia romana había unha especie de pobo que tiña características lingüísticas e culturais comuns xa naquel século I antes da nosa era. A romanización é o proceso polo que os romanos chegaban a estes territorios e os adaptaban pouco a pouco á cultura do imperio, á cultura romana. En que se baseou a romanización da Galaequia? Pois baseouse en crear unha estrutura administrativa, é dicir, eles crearon a provincia da Galaequia e dividírona no que chamaron conventus, como se fosen pequenas provincias ou rexións. E aquí, na Galaequia romana, crearon o de Astúrica Augusta, Lucus Augusta e Brácara Augusta, é dicir, un oriental, pola zona de Asturias e León, outro máis central, que tiña capital en Lugo, na actual Lugo, por iso se chamaba Lucus Augusta, e finalmente un convento ao sur, Brácara Augusta, que tiña como capital a actual Braga, en Portugal. Outra das maneiras, ademais de crear unha estrutura administrativa que tiñan os romanos para ir trasladando a súa cultura, pois potenciar os matrimonios mixtos entre colonos, é dicir, entre romanos que enviaban ás provincias do imperio para se asentar ali, e persoas nativas. E, ademais disto, tamén recrutaban soldados dos lugares que conquistaban, Galaequia neste caso, para se formar no exército do imperio. E por esa vía
irse romanizando. Outro dos factores que empregaron para a romanización foi a construción de vías de comunicación. Se había boas vías de comunicación, eles podían retirar minerais e riquezas das provincias que conquistaban e, ademais, o maior fluxo de persoas facía que esas persoas se adaptasen á cultura do imperio. E, finalmente, as explotacións minerais, que realmente era o que buscaban os romanos nas provincias. Poder extraer ouro, poder extraer determinados minerais que eran moi valorados económicamente. Así, o latín foi introducido polos romanos cando conquistaron a Galaequia no século I a.C. Nunha primeira etapa, o latín era só a lingua dos colonizadores, só a lingua dos romanos. Desde o século II despois de Cristo, desde o século II da nosa era, comeza pouco a pouco a haber unha sustitución lingüística e o latín vai ocupando o lugar das linguas celtas. E despois, no século VI, desaparecen finalmente as linguas prelatinas, as linguas celtas. Entón, tiñamos que o galego aparece aproximadamente entre os séculos VI, VII, VIII, vaise formando pouquiño a pouco e é unha deformación da lingua latina. Nesa deformación, como vimos, teñen influencia as linguas celtas, é dicir, as linguas prelatinas que os habitantes da provincia romana da Galaequia falaban entre o século I, onde chegaron os romanos, ou cando chegaron os romanos, e incluso posteriormente, ata o século VI. Esa convivencia entre o latín e as linguas prerromanas que había na Galaequia romana, as linguas celtas, foi contribuindo a que ese latín romano fose deformándose para dar lugar ao que é o galego actual. Pero tamén, ademais desas linguas de sustrato, das linguas que xa estaban no noso territorio cando chegaron os latinos, os romanos, haberá outras linguas que influirán ese latín, que se vai deformando, transformando na provincia da Galaequia, para dar lugar ao galego. E son as linguas de superestrato, por tanto, substrato, o que está por debaixo, despois a chegada do latín, linguas de superestrato, linguas que chegaron á Galaequia romana despois do latín. É dicir, tedes que pensar que, co fin do Imperio Romano, pouco a pouco vanse poñendo as bases da sociedade medieval. Pasamos do mundo dos romanos á sociedade medieval. E na Galaequia, durante ese tempo, foise construindo unha identidade propia, con personaxes como Prisciliano, que foi un bispo regenerador da Igrexa que foi executado por herexía, Exeria, que foi a primeira escritora que peregrinou a Terra Santa, a Xerusalén, ou historiadores como Orosio ou Idacio. Entón, estes escritores, estes relixiosos, que vivían na provincia da Galaequia romana, son persoas destacadas que nos fan ver que aquí había unha construcción cultural que existía, pero que, ademais, ia diferenciándose pouco a pouco das outras partes do imperio. No século V, os suevos chegaron á Galiza, á Galaequia romana, e fixeron ou crearon o reino suevo da Galaequia, é dicir, o primeiro reino medieval, o primeiro reino que se independizou en grande medida do Imperio Romano. Como dixemos, neste século V, o Imperio Romano xa estaba separándose e con esa separación do Imperio irán aparecendo novas linguas. Por qué? Porque o latín xa non tiña unha unidade en Roma e a partir de aí era exportado a través de soldados, a través de comerciantes, a través de escritores, a través de políticos que se enviaban a gobernar, a exercer determinados cambios nas provincias do Imperio Romano. Entón, o primeiro reino que apareceu no que despois sería a Europa medieval foi o reino suevo da Galaequia, na provincia romana da Galaequia. Tanto estes suevos como os árabes, que chegaron, como sabedes, no ano 711 a Península Ibérica e que chegarían un poquinho máis tarde a Galiza e pasarían aquí menos tempo que noutras partes da península, pero que sí que tuveron a súa influencia, tanto os suevos, que eran unha tribu xermánica, como os árabes, irían afectando tamén a lingua latina que aquí se falaba
a súa deformación, a súa transformación en galego-portugués. Isto son o que chamamos as linguas de superestrato, e delas conservamos moitas influencias. Por exemplo, nomes de persoas, antropónimos, que conservamos das linguas xermánicas, como pode ser Afonso. Nomes de lugares, como pode ser Gondomar, ou palabras de uso máis diario, como poden ser agasallar, frecha ou roupa. E do árabe tamén conservamos palabras, porque, como digo, aínda que non pasaron os árabes tanto tempo na provincia da Galaequia como en Al-Ándalus, na zona da Andalucía, sí estiveron aquí e sí nos deixaron influencias. Palabras como alcalde, como laranxa, como alfaiate. Entón, a nosa lingua románica, o galego-portugués medieval, construirase desde o latín, da deformación do latín, coas influencias das linguas de substrato, das que xa estaban antes do latín, as linguas celtas, e con influencias de linguas de superestrato, linguas que chegaron despois dos romanos ao noso territorio. E entón, resumindo todo isto un pouco, falaremos do nacemento das linguas romances. É dicir, na Galaequia romana, como levamos falando todo este ratiño, falábase latín desde a chegada dos romanos no século I antes da nosa era, a caída do imperio, a desaparición do imperio romano no século VI despois de Cristo. Disolto ese poder político dos romanos, vaise producindo un certo illamento entre os diferentes territorios, entre as diferentes provincias romanas, non habendo un imperio que os aglutinase, que se exercese poder sobre todos eles, pois foron pouco a pouco todos eses territorios, todas esas provincias, diferenciándose culturalmente entre sí, e en cada un deles foron aparecendo diferentes linguas romances. O do substrato e o superestrato non é só do galego, é algo que acontece en todas as linguas romances. Que acontece? Que os italianos non terían as mesmas influencias previas e posteriores sobre a súa lingua que tivemos os galegos. Os franceses tampouco, os romenos tampouco, os cataláns tampouco. Entón, daí é de onde ven que as diferentes provincias do Imperio Romano fosen dando lugar a diferentes linguas cando o Imperio desapareceu. As persoas non se relacionaban tanto entre sí como cando había un imperio que as gobernaba a todas, non tiñan un poder político común, non tiñan un poder cultural común, e entón cada pobo foi deformando o latín a súa maneira para dar lugar ao que hoxe en día coñecemos como linguas romances ou linguas románicas, aquelas linguas europeas que proveñen do latín. Entón, temos que saber que non hai escritos en galego-portugués até o século XII. Pero sabemos tamén que o galego-portugués se falaba antes do século XII. Por qué? Por que o saberemos se non temos escritos? Pois por algo moi simple. A partir do século VIII, despois de Cristo, do século VIII da nosa era, comezan a aparecer nos textos latinos palabras romances, é dicir, palabras galego-portuguesas, palabras que xa non eran latín. Entón, aínda que se continuaba a escribir latín porque era a lingua que tiña prestixio, isto fainos pensar que as persoas xa non falaban latín no seu día a día, porque cometían o que poderíamos chamar erros influenciados polas propias linguas que estaban xurdindo na súa maneira de escribir o latín. Así, nestes textos latinos, a partir do século VIII, van a aparecer palabras galego-portuguesas como meio, rego, vila, que non eran xa palabras latinas. Unha vez presentada a aparición e evolución inicial do galego, falaremos agora do galego medieval, do galego portugués. O período do galego medieval, o galego portugués, é aquel que nos leva do século XI ao século XV e comprende tres períodos. O primeiro, o período preliterario. O segundo, o período trovadoresco. E o terceiro, o período post-trovadoresco. Chamaremos período preliterario aquel que vai do século XI ao século XII. É unha etapa na que aínda non conservamos textos escritos en galego-portugués. Despois virá o período trovadoresco. O período trovadoresco vai do ano 1200 ao 1350. Son 150 anos que son a etapa de maior esplendor da nosa literatura medieval.
Galiza é neste momento un dos principais territorios de Europa, tanto a nivel económico, como a nivel político, como a nivel religioso, a nivel cultural. E aínda que no século XIII comeza pouco a pouco a ir dependendo cada vez máis da Coroa de Castela, o galego, durante todo este período, empregarase como lingua no ámbito familiar, no ámbito institucional, no ámbito cultural. É dicir, é unha lingua normalizada que se emprega en todos os ámbitos e por toda a poboación. E despois virá o período post-trovadoresco, do 1350 ao 1500, até chegarmos ao final do século XV, até chegarmos xusto á entrada do século XVI. Neste momento comezan a aparecer variantes dialectais ao norte e ao sur do Miño, é dicir, a lingua comeza a diferenciarse dialectalmente no actual Galiza e no actual Portugal. E Galiza perderá a súa nobreza por ter apoiado os perdedores en dúas loitas dinásticas pola Coroa de Castela. Ademais, neste momento, haberá unha grande crise económica que afectará a toda Europa. Trátase dun período, como digo, de decadencia despois dese período de 150 anos de grandísimo esplendor político, económico e cultural do Reino de Galiza. E aínda que seguro os lembrades das nosas aulas presenciais, imos falar agora moi brevemente dos principais xéneros da literatura medieval galego-portuguesa. Estamos a falar, neste caso, da poesía, que é aquilo no que nos centramos nas nosas aulas. E aí, viamos que tiñamos, dunha parte, cantigas de amor, doutras, cantigas de amigo, cantigas de escarnio e maldicer e a lírica religiosa. En canto ás cantigas de amor, estas producíanse en moi diferentes cortes medievais, incluso fora de Galiza. Tamén se producían no Occitania, no sur de Franza ou en Castela. Nelas, un home relataba o seu amor pola súa amada, que era unha muller nobre, a que chamaba Señor. Despois tiñamos as cantigas de amigo, que, como vimos, estas sí eran particulares e exclusivas da lírica galego-portuguesa. Nas cantigas de amigo tiñamos a unha amiga que contaba o seu amor por un amigo e os problemas que este supuña. A diferenza das cantigas de amor, xa digo, estas eran únicas, exclusivas e particulares da lírica galego-portuguesa. Non se producían noutro lugar do mundo e tiñan como peculiaridade principal o feito de que non tiñan un protagonista masculino, senón unha protagonista feminina, unha muller, a amiga. Despois tiñamos as cantigas de escarnio e maldicer, que eran cantigas de crítica, moitas veces política e outras literaria. E, finalmente, as cantigas da lírica religiosa, onde destacaban as cantigas de Santa María de Afonso X o Sabio, que era algo similar ás cantigas de amor, onde se falaba do amor cortés, do amor da corte, pero manifestando o amor á Virxe María. Finalmente, simplemente facer unha última puntualización, e o feito de que as cantigas estaban compostas, como ben sabedes, por trovadores, e que eran representadas nas cortes por xograres, que eran aqueles que facían a súa representación musical e do recitado da cantiga. Lembrade que nas cantigas estamos a falar de algo que no fondo é música. Sabedes que sempre decimos nas nosas aulas que as cancións non son outra cousa que poemas musicados, e aínda que na maioría, na inmensa maioría dos casos, non as conservamos, as cantigas medievais tiñan notación musical, é dicir, eran compostas para seren interpretadas oralmente acompañadas de música. E por aquí quedamos no relacionado coa formación da lingua galega e a situación da lingua galega na Idade Media. Espero que estedes moi ben e un abrazo. Chao.